Como podedes comprender, é un honor que me reciba nunha institución de tanto prestixio e, bueno, espero que a miña incorporación pois sirva para poder colaborar no desenrolo da ciencia, que é o máis importante. En estas cousas nunca se agarda, non? Pero sempre, ao final, sempre hai persoas e amigos, neste caso, que pensan en un, e, bueno, pois é de agradecer. Meus señores, a todas, doutor don José Antonio. O vai decir moi ben o introductor o que me presenta na academia, que o enfoque de economía da empresa. Na academia hoxe hai economistas do ámbito máis generalista, pero faltaba alguén relacionado co ámbito de empresa. En ese sentido, pois, é o que eu espero colaborar. Como todas as academias, é un centro que recolle pois toda a investigación que se fai dentro do ámbito das ciencias, tanto sociais como as ciencias puras, é realmente importante porque transmitir o conocimiento, xerar ideas, é unha garantía de futuro. Entonces eu penso que as academias xogan ese papel de centros onde se aglutiña o conhecimento, ese conhecimento fundamentalmente que se transmita á sociedade.